a compra por parte de Banesco de Nova Caixa Galicia e que, evidentemente, consideramos que se trata, unha vez máis, dun fracaso do goberno do Partido Popular, do goberno presidido por Feijóo, toda vez que unha das promesas estrelas do seu programa electoral, que últimamente tanto lle preocupa o cumprir e que en tantas cuestións pois alega que ten que adoptar determinadas medidas nesa aureola de austeridade, que ademais é un concepto que lle cae tan ben, pois para adoptar medidas que van directamente ao peto da cidadanía. E en este caso concreto, pois, unha promesa do seu programa electoral que está absolutamente incumprida porque xa non temos ningunha entidade financeira galega. Creo que compre facer unha pregunta, creo que é unha pregunta interesante que todos os galegos e galegas teñen dereito a coñecer. Primeiro, explicar a que veñen as presas. O prazo para poder adoptar esta medida non rematou aínda, remata en decembro de 2016. E por que tamén, engadida a pregunta anterior, por que a diferencia de trato, se ao mellor pode chegar a ser rendible a entidade financeira, por que as presas e en relación co trato que se lle deu á propia Bankia? Por que hai esta diferencia de trato nun caso e no outro? A nós, evidentemente, o que nos interesa fundamentalmente de todo isto é, primeiro, o mantemento de emprego. Iso é un tema fundamental. E o segundo é, evidentemente, a fluidez de crédito, que flúa o crédito e que as familias, as empresas, sobre todo as pequenas empresas galegas, as medianas empresas do noso país, pois teñan esa capacidade de crédito que será tamén o único xeito de activar o consumo e de que, por fin, a nosa economía pois empece tamén a moverse. Se puxeron en contacto hoxe mesmo co secretario xeral do PSDG, representantes de Banesco para manter unha xuntanza con nós os efectos, pois, evidentemente, de explicarnos que é o que nós llevamos a requerir, que nos expliquen cal é o seu plan de negocio, cal é o seu proxecto para poñer en marcha e se é verdade que van a respectar ese emprego do que falan e que van a garantir a fluidez de crédito para as familias e a cidadanía galega e, en todo caso, para recabarlle toda a información necesaria ao respecto do plantexamento que eles teñen para Galicia. Acordamos tamén hoxe constituír un comité electoral para o seguimento para a planificación das eleccións europeas. Este comité electoral estarei ao frente eu mesma, a secretaria de organización, e na próxima executiva que tendremos na primeira semana do mes de xaneiro, pois aprobaremos o grupo de persoas que integran este comité electoral. Xuntamente e ao mesmo tempo indo da man con esta medida, tamén acordamos a posta en marcha dun plan de dinamización das comarcas, das entidades comarcais, co gallo tamén da posta en marcha deses traballos de cara ás eleccións europeas, visitas dos membros da executiva ás distintas comarcas e ás distintas agrupacións locais para falar coa militancia e para tamén poñernos en marcha a maquinaria de traballo de cara ás próximas citas electorais.